Susana Aguiar, emprendedora do medio rural. Hai máis ou menos 5 aniños montamos a nosa empresa que se sirve da gandairía familiar que manexan meus pais. Nada, ali o que poñemos é en valor o leite que é moi abundante da nosa zona e decidimos facelo porque nos apetecía volver a estes povos natales, a defender un pouco o noso. Calecoia empezou como un obrador moi pequeniño no que facíamos yogur artesanal e leite pasteurizado. Empezamos solo eu e a miña parella, pouco a pouco fomos crecendo, fomos medrando nos canales de distribución. E para nós poder servirnos dunha gandairía familiar de confianza na que sabemos que as cousas se fan con moito cariño e con un proceso bo, adecuado, pois é moi importante. Queremos ampliar mercado, queremos poñer en valor o leite, pero queremos seguir mantendo esa tradición, esa cercanía co rural que defenda o que é noso, o que é os povos que temos e nos que nos criamos. A mí sempre me dixeron que escapara do campo, sempre me recomendaron que estudiara, sempre me formaron en que parecía que a cidade era a salvación, entonces teño unha relación de amor-odio, porque cheguei a facerlles caso, cheguei a convencerme de que eso non, bueno, de que había que escapar de aquí, entonces estudiei enseñaría, formeime todo o que pude, e si estuve fora. Realmente, cando debo estar fora, daste conta de que eso para min non era vida. Entonces, empeñámonos profundamente en querer volver a esta tranquilidade, a esta paz. Entonces, para mí o campo, a día de hoxe, é vida, é tranquilidade. Eu non sería capaz de vivir, ou non fun capaz de vivir nunha cidade. As mulleres no mundo rural, no mundo da gandairía en concreto, que é do que eu veño, pois sempre estuveron aí, eso creo que todos somos conscientes deso. O problema é que quizá estuveron máis en un segundo plano, porque a elas sobreentendíanselle sempre o papel de cuidar da familia, cuidar da casa, cuidar dos fillos. Evidentemente, despois de facer eso todo, aportaban o seu gran, participaban en todos os traballos agrícolas que tamén había. Eu creo que a día de hoxe si estamos valorizando eso, si se está, incluso aquí no medio rural, as novas xeracións si xa teñen outro tipo de educación na que se busca máis esa cooperación entre os dous xéneros. No meu caso, como sempre fun moi botada para diante, nunca me importou os rumores que quedaran atrás ou que dixeran os demais, simplemente fixas o teu camiño e loitas un pouco por el. Creo que os nosos propios medos, que aínda que non nos recoñezamos, que nos inculcaron desde a cultura, desde a sociedade, non é simplemente que nos impidan facela, que moitas veces impidímonos nós a nós mesmas. Creo que somos nosas que nos temos que dar conta de poñer en valor o noso papel, non quedarnos atrás e demostrar que sí que somos capaces de aproveitar calquera oportunidade ou de emprender no que nos consideremos oportuno. Como muller, pois eu poñerei o meu grau de area, seguirei loitando para que cada vez se nos reconoza máis o papel e animando ao resto de mulleres que somos nosas que nos quedamos moitas veces atrás ou en un segundo plano, que non nos dé medo eso, que non nos asustemos. Terra, natureza, paz, futuro, igualdade, esperanza. Muller, vida, fortaleza. Igualdade, loita e ilusión.